Sabedes, vimos da Frouxeira, e aquí é outro lugar simbólico de resistencia, porque nunha das casas do Castro Douro foi capturado Pardo de Cela e rematou a loita. Rematou polo momento, porque hoxe temos un acto de continuidade daquela resistencia pola nosa identidade e pola integridade do noso territorio. A continuación, o compañeiro Xaime vai dar lectura ao Manifesto da Liberdade e despois Jorge, o noso gaiteiro, vai interpretar a marcha do antigo reino da Galicia. Cando queiras, Xaime. Okay. Manifesto da Liberdade. A Liga Céltica Galaica, despois de 15 anos de traballo, facemos públicos o resumo do noso ideario, aportando unha evolución consecuente cara ao noso futuro inmediato, conforme ao legado histórico dos nosos devanceiros, no cal autodefínese como pobo rebeldes, solidarios, hospitalarios e insumisos ante calquer forma de explotación, sumisión, extorsión, dominación e aldraxe. Cremos convinte crear condicións propicias cara á evolución do movimento céltigo, o cal antóllase nun rotundamente social, solidario, transformador, etc., creando así unha gran forza de grande influencia coa que afrontar o futuro inmediato. A Liga Céltica Galaica sempre se identificou co galeguismo. Actualmente, os movimentos de emancipación a nivel mundial atópanse nunha fase de evolución das reivindicacións meramente identitarias cara ao soberanismo, concepto aberto e aglutinador de todas aquelas reivindicacións históricas, xa que logo a Liga Céltica Galaica, como movimento social, asume así este novo reto propio dos territorios de ámbito global nos que existe un carácter diferencial, o cal é secularmente negado ou combatido polo imperialismo. Recollendo todo o anteriormente exposto, a Liga Céltica Galaica defínese contrario aos movimentos fascistas, nazis e totalitarios, implicándose á vez en todos os movimentos de libertación social existentes no mundo. Viva Galicia Ceibe. Na memoria dos mártires da Frouxeira. Viva Galiza Ceibe! Viva! unha cántiga de Alfredo Brañas, que coñezo algo, que seguro que vós tamén coñecedes, que vén moi indicado, penso que para este momento. Pasa, non sei se recordo toda. A ver. E canto moi mal, xa aviso, pero bueno. Dalle, dalle. Caste dos celtas, esperta axiña, ergue do fango da escravitud, patria dai alma, teus ceibes cantos, echan a terra de norte a sur, dos meus pasados, bendita terra, naia dourada da miña nai, creva as cadeas que te asoballan e cinga a croa da libertad. Cantai galegos, o himno xigante dos pobos ceibes, dos pobos grandes, cantai galegos, a idea santa da independencia da nosa patria. Cantai galegos, a idea santa da independencia da nosa patria. Viva! Independencia!